Bueno, pois comezamos entón esta nova xuntanza do Club de Lectura. Hoxe imos ter a oportunidade de facer este faladoiro con Cristina, da Organización Arelas. E, bueno, comentar que a proposta deste libro de Alana Portero a min chegoume por unha das nosas xuntanzas que a propuxo a nosa compañeira Rosa, e cando ela o propuxo, a verdade é que resultou moi entusiasta porque falou exquisiteces. E unha vez que eu cheguei a esa lectura, sí que considerei que é unha desas novelas que todo o mundo debería ter esa oportunidade para coñecer todo o que hai detrás, non? Entón, no seu momento, consideramos que era unha boa oportunidade para coñecer tamén a Asociación Arelas, esta realidade trans que moitas veces permanecemos moi alleos a toda a problemática, a realidade. Tampouco vou decir problemática porque non temos que etiquetar e creo que pasa tamén por normalizar todo isto. Entón, bueno, agradecer a Cristina a súa presenza, sen coñecernos, vernos así, é unha gozada tamén poder traballar desde Lugo e ter a oportunidade de que as familias, as persoas, teñan estes recursos, non? Entón, vamos a estruturar o faladoiro cunha primeira charla na que Cristina supoño que nos falara do seu traballo da asociación e logo convidaríamos pois, a comentar entre todas e a falar en total confianza, comentando tanto a novela como calquera outra dúbida ou comentario que vos poida surxir a partir da presentación. Moi ben, pois moitísimas gracias. Para mí a verdade é que é un placer estar aquí. Ves aquí que hai moi bon rollo e iso é moi importante porque imagino que sabedes que detrás deste tema últimamente hai moita, non sei como dicilo, hostilidade, sí? E entón agradeces estes espazos, como non, que xa intuía que iban a ser amigables para falar desta realidade. Lóxicamente eu non vou a falar do libro porque o libro va de ler, o mellor xa o lestes, o que pasa que moitas das cousas que vou a contar están no libro, porque eu levo 10 anos acompañando a persoas trans e a historia de Alana é a historia que eu teño escuitado centos de veces, non? Toda esa dificultade que implica vivirte libremente como que sexas, pois nunha sociedade onde o escaparate social da transexualidade é moi negativo e onde normalmente a contorna e a familia pois non sole acompañar. Eu, máis que do que fai Arelas, que ao final ten unhas ideas positivas do que facemos Arelas, vou a falar co que eu traballo, coas realidades que eu traballo, sí? Con xa podemos apagar se queredes, porque ves así reunir e co tema... Bueno, por si non sabedes o que é Arelas, Arelas somos unha asociación a nivel Galicia, e todas as familias de Arelas, e eu tamén, temos algo en común, que temos un fillo, unha filla ou un fillo trans. Eu teño unha filla trans, no seu momento fui socia fundadora, presidenta de Arelas, durante 8 anos, pero desde fai un ano e medio xa non son a presa, e agora son nada máis que a xerente e a traballadora social, pois se non chegaba bastante. Vale. Por lo tanto, como digo, vou a falar non só da experiencia de ter unha filla trans, que é unha persoa, unha experiencia, non tiña por que representar a todo o mundo, pero sí o que vou a contar é a experiencia de ter traballado acompañado máis de 1000 persoas trans, que xa son unhas pouquiñas. Vale? Bueno, o primeiro que vou explicar, porque no libro aparece identidade sexual, sabedes que se fala moito últimamente de identidade sexual, ou identidade de xénero, a mí me gusta máis o de sexual, pois cando falamos de identidade nos estamos a referir basicamente á conciencia, á percepción que tú tes da persoa que tú eres, home, muller ou persoa non binaria, que entendo que xa coñecedes que non todo o mundo é home ou muller, pero por acaso o digo, e esta conciencia, este identificar no que son, non ten nada que ver co teu corpo, co teu xenital, eso sería sexo, sí? Sexo é co que ti naces, vale? Ni ten por que ver, normalmente vai unido, pero non ten por que, cos roles, comportamentos que a xente espera de ti, que eso sería o xénero, sí? Unha muller trans podría ser masculina, sí ou non? Responder a todos eses roles, comportamentos do que se entende socialmente como masculino, sí ou non? Eso a fai menos muller? Non. Entón, unha cousa é a identidade, o que eu sei o que son, outra cousa é o sexo, co que nací, o xenital, o corpo que teño, outra cousa é o xénero, que son roles, comportamentos que a xente espera de mí e que eu cumplirei ou non, sí? Vale, logo veremos que as persoas trans normalmente os cumplen e veremos por qué. Vale. Moitas veces o de identidade sexual tamén utiliza ese concepto de sexo sentido ou sexo psicosocial. Bueno, este concepto estableceuse ou é moito do ámbito do xurídico.
imagino que sabedes que desde a aprobación, o debate xa vende moi atrás, pero sobre todo a aprobación da lei trans, hai un debate enorme que é isto da identidade, que como se nos inventáramos algo novo, non? Non, tú eres muller porque tes vulva, tú eres home porque tes pene. Bueno, pois a identidade, que agora se debate tanto, é algo que está recollido nas leis desde fai bastantes anos, e que o Tribunal Supremo, que creo que o Tribunal Supremo non é sospeitoso de nada, non me parece a min, en fin, un órgano así como moi, non sei como dicir, probe, vamos a dicirlo así, xa no 2016, que xa choveu, dixo isto: en el reconocimiento de la identidad de género y identidad sexual a las personas trans debe primar el aspecto psicológico y psicosocial sobre el puramente cromosomático, gonadal e incluso morfológico. Que dixo o Tribunal Supremo? Pois que para recoñecer as persoas, o importante para as persoas trans é o aspecto psicolóxico, é dicir, o que tú sabes que eres, o aspecto psicosocial, é dicir, como queres ser leída, interpretada, aceptada socialmente, se entende isto, sí? E o que tú naciches, cromosomas, gónadas, morfología, o sexo, non nos importa. Cando o Tribunal Supremo fala, non fala porque ese día se levantou e dice, venga, vamos a dicir isto. Non, o Tribunal Supremo fala despois de ler moita investigación, en fin, digo porque sempre se agarra a ciencia, como se as persoas trans non foran ciencia, informes, sentencias, para chegar a un auto, chegase despois de moita reflexión. Non sei se me estou explicando. Pois isto xa estaba pechado no 2016. E agora, 10 anos despois, estamos debatindo que é eso de la identidade, que é algo, bueno, que nos acabamos de inventar. Nin nos acabamos de inventar as persoas trans, nin as crianzas trans, nin cousa parecida. E isto xa estaba resolto. Bueno, tamén dixo outras cousas en base a, o sea, aquí referidos aos menores, sobre todo que os menores tiñan dereito a vivir libremente a súa identidade, sin inxerencias, e por suposto que non eran alleas as crianzas a todas as problemáticas que teñen as persoas trans adultas. Entón, isto, jolín, pois parecía que xa máis ou menos estaba todo resolto, e de repente, pois agora, no 2021, 22, 23, 24, nos ven este debate de, en fin, que é un movimento neoliberal. Pois non. Vale. Tendo claro que a identidade, dentro das identidades sexuais teríamos muller trans, home trans. Que me explica o que é unha muller trans? Cal é a vosa concepción do que é unha muller trans? Mirade, poñemos diante o que xa sabemos que é. Me explico? Me expliquei ou non? Poñemos diante o que xa sabemos o que é. Que me explica o que é unha muller trans? Ou como concebides vos o que é unha muller trans? As máis cuestionadas. Sí. Que biológicamente sí. No momento do seu nacemento sí. non naceu. Non naceu ou foi etiquetada como? Non naceu. Porque se non naceu, se naceu home, entonces, que fixo? Converteuse en muller. Síntese. Pero é si ou non? Porque se sí. Moi ben. Pero, sin embargo, é curioso, quería ver estas palabras. Cando falamos de mulleres trans, sempre decimos que se senten mulleres. Pero non somos mulleres. As mulleres trans son igual de mulleres que a min, desde logo non teño dúbida. E por que se senten mulleres? Porque o son. Pero utilizamos esa diferenciación, seguramente sin querer, e porque non atopamos outras palabras, para decir que, bueno, son homes que se senten mulleres ou homes que se converten en mulleres, non? Como se houbera aí unha transformación ou das charlas para alumnados, sempre lles digo, ni que foran Transformers ou Pikachu, non? Que evolucionan. Vale saber que é algo máis sinxelo. Pero entendo a explicación porque normalmente é como concebimos, non? Que máis que está moi ben, E creo que fuiches moi amable e moi xenerosa. Non era moi correcta. No, pero está moi ben, e digo que fuiches moi amable e moi xenerosa en medir cada palabra, e iso está genial. Que máis dicides por aí? Que sería unha muller trans? Ou queredes añadir algo máis do que dixo a compañeira? Igual o tema de que sempre somos socializados nunha identidade, sí. Entón igual esa persoa non se identifica con esas etiquetas que se lle foron asociando a longo da... Claro, eu cando explico unha muller trans, o falo dunha maneira moi sinxela, moi reducida, porque nunca sei o público que teño diante e tampouco sei hasta que punto se vai a lirar ou non.
Eu como explico que é unha muller trans? Eu sempre empezo por ser unha muller, porque moitas veces se dice que é un home que se sente muller, que é un home que se transforma en muller, e eu sempre digo, se é unha muller, xa nos dixo que é muller, que empeces por home, lóxicamente non lle vai a gustar nada, non? Entón, que é unha muller trans? Eu explico como unha muller que foi asignada como neno polo seu xenital, que seguramente é o que querías decir, e fago así, pero realmente é unha nena ou unha muller, eso sí, unha nena ou unha muller con pene, sí? Un pouco así para explicarlo. Logo, o que fago co seu corpo, e que sería un neno un home trans? Pois é un home asignado como nena polo seu xenital, pero que logo nos di que realmente é un neno un home con vulva. Por que digo de realmente, e subrayo de realmente? Porque eu poño o foco non na persoa, sino na etiqueta que se lle puxo porque o bebé non falaba. Eu sempre digo que se non puxéramos etiquetas, identidades, xéneros polo teu xenital, non existiría transexualidade. Ti tendrías un genital o que fora e tú nos dirías que eres unha persona, la que fuera, me explico. Pero como poñemos etiquetas, poñemos identidades e xéneros por un xenital, que é unha persoa trans, unha persoa mal etiquetada, mal asignada. Eu poño foco na etiqueta, non sei se me estou explicando, non na persoa. Vale? Que é o que acomodan, transforman o seu aspecto físico? Por qué? Porque tú con dicir que eres unha muller non chega. Eu sí, eu digo que sou unha muller, pero como a mí que me salen uns bultos e incluese que teño unha vulva, verdade? Pero unha muller trans que foi lida, interpretada durante varios anos como neno, non lle chega a dicir con que é unha muller. E, bueno, se ten barba, un cara angulosa e tal, vamos. Entón, as persoas trans teñen que acomodar o seu aspecto físico do que se espera delas como ese home que dices que eres, esa muller que dices que eres. Me explico? Antes dixen, unha muller trans pode ser masculina? Dixeste, sí. Bueno, fixen trampa. Eu podo ser masculina se me dá gana, porque eu nací cunha vulva. A miña filla non. Non se pode permitir ese lujo, porque vai a ser cuestionada. Xa o é, pero se encima non é feminina o que se espera dunha muller no seu aspecto, na súa expresión, no seu comportamento, na súa voz, en todo, non vai a ser aceptada ali da muller. Me explico? Entonces, sí, o que sí que van a acomodar transformar o seu aspecto físico. E ademais, porque o que chamamos no colectivo o cispassing, a miña filla ten un cispassing. Que significa cispassing? Que pasas por cis. Cis son, digamos, as persoas que non son trans. Se entende? Eu son cis, unha persoa correctamente etiquetada. Que a ti non se te note, isto é transfóbico esta frase, que non se te note que eres trans, implica maior aceptación social. Isto é así, a miña filla non se lle nota e é moi aceptada socialmente, e mellor supervivencia. A que me refiro con isto? Ojo, tú vives nun entorno pequeno, eu veño do rural, e que tú eres unha rapaza trans, eso corre como la pólvora no teu barrio. E tú vas pola rúa con aspecto masculino, pero presentándote como muller, cuidado. Que yo diga a rapaza trans de Lugo que ha tirado da muralla para baixo. É dicir, cuidado porque, efectivamente, a tua integridade está en risco. Entón, claro, as mulleres trans e os homes trans queren pasar desapercibidos. E como paso desapercibido? Pois facendo todos esos cambios, transformacións que normalmente son atribuídos a mulleres e a homes trans. Vale? Entón, aquí temos exemplos de mulleres trans, non sei se coñecedes algunha, todas, en fin. Lola Rodrigo, Zaveneno, Carla Antonelli, Valeria Vargas, bueno, por suposto tamén está aquí Alana, pois se non lle poñedes cara. E aquí tedes exemplos de homes trans que, como vedes, este se lo ha trabajado moi bien, Este responde totalmente aos cánones do que se espera dun home, sí? Vale, eso sí que é o que fan. Unha idea moi generalizada das persoas trans, que aquí non saliu, pero nas charlas que eu dou suele salir, para referirse a unha muller trans. É unha muller atrapada nun corpo de home. Escoitaste isto, verdade? Ou un home atrapado nun corpo de muller, ou que están atrapados en corpos equivocados. Eu digo, Dios, que triste. Que triste porque, mirade, a mocidade trans, donde van a buscar información do que son, en internet. Ninguén lles fala de transexualidade como os podeis supoñer. Ninguén. No cole non se fala de transexualidade, no instituto non se fala de transexualidade hasta terceiro ou cuarto da ESO, cando xa chegamos tardísimo. Os libros que habitualmente me dan de lectura obligatoria non coñezo a persoas trans. Donde buscar información do que sospeito que son? Internet. E que che vai dicir internet do que é unha persoa trans? Unha persoa que ten disforia de xénero, é dicir, que vive atrapada nun corpo equivocado.
Esa é a primeira información do que tú eres. Que triste, non? Que triste. Sempre dicimos que as persoas trans deberían querer o seu corpo tal e como son. Bueno, é moi difícil. Sobre todo porque, xa vos dice que a miña filla non se sabe que é trans, pero cando descubre que é trans ou dice ela, atención o que lle dicen unha e outra vez. Isto va todo seguido, Eres trans? Ostras, pois que guapa eres. Non se te nota nada. Isto é lo primeiro. Supónse que é algo positivo. Bueno, entendo que... Pero a cousa non acaba aí. E ya te has operado? Ou, cando te vas a operar? É unha pregunta que se lles fai constantemente ás persoas trans. Claro, si tú a información que recibes unha e outra vez é que tes un corpo equivocado, bueno, o cine desto tamén dice moito, o cine do de cuerpo equivocado, en fin. Se a única información que tú recibes de ser trans é que tes un corpo equivocado, si todo o mundo te pregunta cando te vas a operar e la frasecita de no se te nota, que guai, é dicir, que se diga que no se te nota, que guai, quer dicir que se te nota moi mal, non? Como non vas a odiar o teu corpo? É imposible. Podemos falar da gordofobia, que é o mesmo, sei do que é a gordofobia e o que é rexeitar o teu propio corpo. Tu non rexeitas o teu corpo por ser trans ou por ser gorda. Tu rexeitas o teu corpo pola transfobia social, polo rexeitamento á diversidade de corpos. Entón, eu digo que as persoas trans non están no corpo equivocado, están atrapadas nunha sociedade moi pouco amable cos corpos diversos. Sí? Pero non son persoas atrapadas nun corpo equivocado, senón que é algo que o resto da xente lles fai ver cada día de moitas maneiras. Podría falar moito deso, pero tampouco me quero parar aquí. Ainda así, hai xente trans que reivindica esa querencia do seu corpo trans, que reivindica esa diversidade dos corpos. Eu un rapaz trans de Arelas, dixenlle que fixera un cartaz polo orgullo, e mira de que cartaz fixo. Creo que bastante revelador, non? Eu nun corpo equivocado debes de estar confuso, xoguei de palabras. E esta infografía, esta imaxe me parece brutal, non? Dunha muller que vese perfectamente que ten pene, que non ten peitos, pero que no seu xesto se ve perfectamente empoderada e como quere o seu corpo. Claro que hai persoas trans que queren o seu corpo. Non son as máis, non vos vou a enganar. Dende logo as familias de Arelas traballamos moitísimo para que as nosas crianzas se queiran desde pequenas. E o logramos cando son pequenas. O malo é cando chegan a adolescencia e entonces empezan a chegar as mensaxes das redes de corpos equivocados e demás. E as preguntas de cando te vas a operar. Vale, antes xa vos dixen que tamén existen, lóxicamente, perdón, non sei por que non saliu, bueno, aquí aparecen outras imaxes, é igual, as persoas non binarias, como non teño claro se sabedes o que é unha persoa non binaria e que é unha realidade non que exista agora, sino que é unha realidade que cada vez é máis visible, da que máis se fala. Eu sempre, é moi difícil explicar o que é unha persoa, sí, pero eu explico a persoas non binarias como, imaginade que ser muller está neste extremo e ser home está neste outro, que ademais o vivimos así, ou estás aquí ou estás aquí. Bueno, pois as persoas non binarias están por aquí, polo medio, vale? Nin aquí totalmente, nin aquí totalmente. E hai persoas non binarias que nunha época da súa vida fluctúan máis hacia aquí, pero non están aquí totalmente, e outra época da súa vida poden fluctuar máis aquí, pero non están aquí no extremo. Me explico, están moito máis polo medio. Que teñen de especial as persoas non binarias? Bueno, primeiro, que como pasan do xénero ou non lle poñen xénero a nada, pois esta amiga meu, utilizo que se chama Darko, nome neutro, pois Darko non considera que a barba sexa de home ou as uñas pintadas sexa de muller, por exemplo, non? Entón vai como lle peta, así, resumidas cuentas, vai como lle peta, non? Ahora, ir como che peta implica que vas pola rúa e te cae de todo, e xa tuvo que cerrar varias veces a conta nas redes sociais, porque vos podes imaginar, non? Que lle van a chamar a esta persoa? Maricón, sí? Cando un home lle chama a outro maricón, está lle chamando gay? Non. Que está atacando? A súa masculinidade. Que lle está dicindo? Non tes o suficiente nivel de masculinidade, sí? Isto é o que non se está chamando gay a xente. Vale. As persoas non binarias, xa digo que non se identifican ni viven nese binarismo que normalmente vivimos o resto de home e muller, claro, a veces usar solo femenino ou masculino, pois parece que, o sea, non lles chega, a veces sí, eu coñezo persoas non binarias que están encantadas no femenino, por exemplo, non? Pero tamén sabedes que existe unha linguaxe máis neutra que utiliza o el e o e.
Eu entendo, porque o sei, por experiencia, que utilizar a é complicado, sí ou non? É complicado, sí. Los niños, las niñas, les niñes, les chiques. Bueno, que fago eu para máis ou menos ser correcta e inclusiva e non utilizar o masculino femenino neutro? Utilizo palabras sin cargas de xénero. Non digo niños, niñas, niñas, digo crianzas, non digo chicos, chicas, digo xuventude, mocidade, xóvenes, adolescentes, hai palabras. Non digo pais, hai xente que non ten pais, e a mí dá moita rabia cando oigo pais. Digo familia, que familias hai tropecientas. Non digo profes, digo profesorado, alumnado, é dicir, e se non teño unha palabra concreta, porque actriz, ainda pensaba outro día, actriz, actor, actore, non sei se existe actore, digo, persoa que se dedica a interpretación, xa está. É dicir, hai maneiras para falar dunha forma máis neutra e que non sexa, vamos, que sexa inclusiva. Vale, vamos a ir xa máis agora hacia a transexualidade. Algo que quero aclarar, por se acaso, é que comportamentos, roles de xénero non normativos, entender máis ou menos o que é isto, non? Comportamentos, roles de xénero non normativos, o que nos espera dun neno, dunha nena. Non é igual que transexualidade, é dicir, que un neno de repente se poña un vestido, non sei, non sei, se nos pinta as uñas, non o converte en nada, sí? O converte en un neno que se puxo un vestido e pintou as uñas, nada máis, isto quero aclarar. Vale, diredes vos, bueno, entonces como sabemos se unha persoa é trans ou non, sobre todo cando é crianza? Bueno, eu non vou a negar, porque é así, que as crianzas trans, eu vi na miña casa, e eu vexo e escoito unha e outra vez, sí que solen ter comportamentos, roles de xénero non normativos do esperable, non? Polo sexo que se asignou. É dicir, unha crianza, vamos a pensar nunha nena trans, que é o que eu tiña na miña casa, normalmente adopta as vestimentas e expresión de xénero atribuídos ao outro xénero, é así. Quere xogar con xoguetes que normalmente interpreta que é do outro xénero, é así. Adopta comportamento, roles, prefire relacionarse, no caso das nenas trans, coas nenas. Por que fan isto? Bueno, porque é a maneira de comunicar, pero tamén de demostrar o que son. A miña filla, con 4 anos, xa nos decía que era unha nena, pero non lle creía. Pensaba que era unha tontería. Tú tes 4 anos e tes un pipí e dices que eres unha nena, a ti nadie te vai a creer. Non a cría con 4 anos, sigo dicindo que 5 anos tampouco a críamos, nin con 6 anos non a críamos durante varios anos. Parece así moi guai, antes non era tanto, era dente. Que empezou a facer a miña filla? Bueno, pois a facer todo o que veía, asociaba que era ser nena ou muller. Poñíase sempre a miña roupa, pintaba as uñas, pois empezou a xogar moito con bonecas, só xogaba coas nenas. Claro, isto fan, se lles permite, que isto tamén é importante, Isto é importante, porque moitas nenas trans, sobre todo as nenas trans, non se lles permite nada disto. Ao revés, normalmente a figura que suele ser a paterna, cando ve certos xestos ou preferencias, castiga, e castiga moi duro, moi duro, moi duro. Vale, entón unha persoa trans, unha crianza, seguramente vai a ter isto, se lles deixa. Pero, ademais, hai outras cousas aí que vamos a engadir, que sí que xa nos pode dar pista de que a persoa é trans. O digo porque unha persoa de 6, 7, 8, 9 anos non sabe que existe a palabra trans, non vai a dicir que é trans. Que é o que suelen facer moitas crianzas? Empezan a normearse a si mesma digamos, coa identidade correcta. Alguén que pensamos que un neno empeza a falar en si mesma en femenino, isto facía a miña filla, non estou guapo, estou guapa. Di frases como, non sabe como dicilo, un neno trans, quero ser un neno, pensa que é unha cuestión de querer, ou cando seré unha muller, cando se me caerá a colita. Por que o de cando se me caerá a colita? Bueno, porque nos libros xa empezaba a ver que unha nena é aquela que ten unha vulva. Entonces, que dice unha nena trans moitas veces? Cando se me vai a caer isto, porque seguramente isto é o que te impide ver a nena que son. Me explico? Imagina e proxecta o seu futuro coa identidade sentida. A miña filla, cando falaba dela no futuro, decía que quería ser profesora, xa se lle quitou da cabeza. Dicía, mamá, de maior quando sea profesora, de maior cando sexa mamá, dixo un día, pobre. Bueno, pode serlo, pero non como ela pensaba, non? É dicir, proxecta no futuro coa identidade que teñen dentro. Pide que se chame por un nome que pertence a outro xénero. A miña filla primeiro foi Isabela, logo foi Raquel, bueno. Que facía a miña filla para que lle chamáramos polo nome que non o facíamos? Moitas veces me dicía, mamá, vamos a xogar un xogo esta tarde. Me voy a chamar Sabela, tú me tienes que chamar como Sabela y tratarme en femenino y no te puedes equivocar porque si no pierdes. Utilizaba todas as estrategias que podía. Pero nunca me dixo que se quería chamar, non sei,
Jorge, me explico? Me dicíame sempre nomes. Vale. Debuxas en xeral moi feminizada, eu debuxos da miña filla cunha melena hasta aquí abajo, en fin. E o caso dos nenos trans debuxase moi masculinizado. No xogo simbólico adopta os roles atribuídos ao xénero, é dicir, a miña filla, se xogaba, por exemplo, a restaurantes, no parque, nunca quería ser o cociñeiro, quería ser a cociñeira. E se lle obligaban a ser o cociñeiro porque era leída como un neno, ela levantábase e íbase. Nunca xogaba con ese rol. Négase ou non lle gusta oriñar de pé cando son nenas trans e non o queren facer sentado, que é un problema no caso dos nenos trans. Vale? Isto é o que solen facer as crianzas. Cando xa son un pouco máis maiores, 10, 11, 12 anos, normalmente dicen o primeiro o seu grupo reducido de amigos. Mirade, eu realmente son unha nena, quero que me chamedes Cristina, e isto normalmente nin se cuestiona. E logo falamos de que os nenos son crueles. Non. Crueles somos as persoas adultas. É que nin se cuestiona. Además, hai moita sospeita, que dicir, se toma con moita naturalidade. Logo, seguramente, yo dirá algunha figura docente de referencia, normalmente titor, titora, e cando isto xa no cole é sabido e todo o mundo sabe e ya hai que tal, que se entera ao final? A familia, que son os últimos. Tamén que se pregunta a familia porque son os últimos en enterarse, isto tamén é certo, non? Cando xa son máis adolescentes, como fan os adolescentes? Como os adolescentes xa son conscientes que ser trans, isto en casa va a caer como unha bomba, que estrategia utilizan? Normalmente primeiro van a figura que suele ser mamá, a materna, é así. E dicelle primeiro o que lle gusta. Vamos a pensar, por exemplo, nun home trans, sí? Mamá, gustan as mulleres. Mamá que lea a unha muller, o que dice, é lesbiana. Non lle dixo que era lesbiana, dixo que lle gustaban as mulleres. Cando mamá acepta que a quen pensa que é unha muller lle gusta as mulleres, lle dice a papá parece que, bueno, en fin, que tamén ben, bueno, a cosa xa está aceptada, entonces é cando xa dá o gran paso, que dicirlle, mamá, eu non sou lesbiana, gustan as mulleres, pero eu son un chico trans. E aquí la familia se nos desmorona normalmente. Isto é algo que utilizan moitísimo. Primeiro utilizan, digamos, a orientación sexual, cando isto se acepta, logo dou o gran bombazo. Bueno, vedes que se sumamos todo, en fin, aquí non hai nada definitivo, pero sí que podemos decir que estamos ante unha persoa trans e non só unha persoa que teña roles, comportamentos non normativos. Me explico? Estas son cousas que están mantidas no tempo e son cousas que vemos unha e outra vez. Vale. Cal é o proceso ou como crean ese proceso identitario do que tanto fala Alana? Isto fai anos que o teño escrito e Alana o explica de maravilla. O da outredade, non? Claro, o proceso identitario da mocidade LGTBIQ+, está totalmente condicionado por unha sociedade que entende a cisexualidade, se entende isto? Ser hetero, non ser trans, sí? Como a forma válida, natural, normal de identidade de ser, non? E de amar, vale? E ao redor destas identidades normativas, hetero e non ser trans, pois xorden as outras identidades, o que lle chamamos sempre a outredade. E en esa outredade, sentíndote esa outra xente, as que están nas marxes, normalmente, non? Nesa outredade, chea de discursos e significados totalmente negativos, de descoñecemento, de estigma, de tabú, de mentiras, en fin, no que esta mocidade ten que autoidentificarse, verse reflectida e quererse. Como te vas a querer trans con todo o escaparate social tan negativo que hai sobre a transexualidade? É tremendamente difícil. Que esta é outra loita que tens que ter. Primeiro, descubrir que eres trans, que isto xa lles vai levar moito tempo, porque ninguén fala de transexualidade, pero é que logo teño que quererme trans. E quererme trans, atención, hai xente que durante moitos anos da súa vida non o logra. E é lógico, non? Esta transfobia social que está por todos lados, pero sobre todo nas familias e no ámbito educativo, hai moita transfobia do alumnado, seguramente sin darse conta do dano que poden causar, eso teño claro tamén, afecta a todos os ámbitos do desenvolvemento da persoa. Por suposto, psicolóxico, é imposible non afectar, o físico, o social e tamén no futuro o económico. O acoso sufrido,
a exclusión, sufren moitísima exclusión nos centros educativos, o rexeitamento familiar, a falta de referentes positivos, que isto tamén é moi importante, acaban por crear na persoa unha transfobia interiorizada, que provoca que tú queiras deixar de ser trans, ou que durante moitos anos non digas que eres trans, sí? E que, lóxicamente, vai a levar a unha desvalorización da tua propia imaxe, a non quererte como persoa, a desconexión social, e o rexeitamento cara a outras persoas trans, gays, lesbianas, sí? Duro, pensar isto, non? Bueno, o armario. E como actúa o armario? Esa presunción de que todo o mundo, mientras non se demuestre lo contrario, é hetero e é cis. Mira, de Boti García, non sei se a coñecedes, unha activista lesbiana moi coñecida no colectivo, a mí me parece que explica moi bonito, ainda que moi doloroso, o que é o armario. Dice, el armario es una institución amenazante, una institución que destroza, que no ayuda a sobrevivir, que crea una falsa esperanza y en el que incluso alguna persona cree que allí puede vivir alguna vida. Pero no, en el armario no se puede vivir ninguna vida con dignidad. O armario, ao final, é o instrumento do heterocispatriarcado que asegura que as persoas LGTBIQA+ vivan inseguras, cheas de soidade e con moito medo para ser e vivirse libremente. Que problema ten o armario? Bueno, aparte de que destroza as persoas, primeiro, as persoas LGTBIQA+, que sempre se lles exixe que sean visibles, teñen claro que é importante a visibilidade a hora de sensibilizar, de concienciar a sociedade de que haxa un maior respeto. Por eso a Lara seguramente escribiu este libro. Ao final cargan cunha responsabilidade de visibilizarme, de contar o que vivín. Non sei hasta que punto teñen que cargar con iso, pero é algo que sabemos que sucede, non? Ainda así, lóxicamente, sair do armario é unha decisión persoal que cada quen ten que tomar e que, lóxicamente, sucederá se creamos espacios seguros. Sí? Cal é o problema das persoas LGTBIQA+? Que como existe unha presunción de que todo o mundo é hetero e cis mentras non se demuestre lo contrario, teñen que estar salindo do armario durante toda a súa vida, e digo toda a súa vida, constantemente. A miña filla, cada vez que iba a unha clase nova e había alumnado novo, tiña que dicir que era trans, seguramente. Bueno, seguramente non, seguro. Cambiou varias veces de centro. Al principio te lo callas, a ver como tal, pero ao final te lo que dicindo. Ahora acaba de estar estudiando en Coruña e xa está co debate de a quen se lo digo, a quen non, acaba de facer moita mezada cunha rapaza, se non se lo digo se va a creer que le estoy engañando. É dicir, teñen sempre uns debates internos, non sei se me explico. Bueno, ya que contar se conoces a unha parexa ou a unha futurible pareja, porque sobre todo os homes dicen que unha chica trans lo tiene que dicir al momento, porque senón me parece fatal. E vos credes que unha rapaza trans se vai a sentir segura para un rapaz que acaba de coñecer, e me da igual se van aí a contar unos chistes a unha esquina, ya le tenga que dicir que é unha muller trans, repito. Pero isto pasa constantemente. Esa ansiedade, ese nerviosismo de volver a decir o que son e a ver como se lo va a tomar, o teñen que vivir toda a súa vida. Por eso lle chamamos el armario infinito. Cada vez que cambias de clase, cada vez que alguén entra na tua pandilla, cada vez que coñeces a unha persoa que podas ter algo, cada vez que cabe de traballo, é dicir, constantemente tens que estar dicindo o que eres. É así porque todo o mundo dá por feito que eres hetero e que eres cis. Vale. Ainda así, con todo isto, con todo este proceso identitario tan duro, cada vez temos unhas crianzas, unha mocidade máis empoderada para decirnos máis tempranamente o que é. Sí? E isto tiñe que dicir o que non é gracias ás familias, non? Sino que é gracias ao profesorado. E digo profesorado, non digo a escola, digo profesorado. Temos un profesorado que eu cada pouco estou dando algún curso a profesorado que se está formando moitísimo, que están introducindo o tema nas aulas como poden, e me parece que, e da que o fagan fatal, me parece xa moita generosidade, e que cando unha persoa lle dice, profe, llámame por este nombre, non dicen unha sola palabra. Bueno, se le dicen, non hai problema. E isto está facendo o profesorado, sobre todo galego, teño que dicir. Que eu non me cansarei de dicilo e de agradecelo. Seguramente porque en Galicia temos un protocolo educativo de identidade de xénero
que no seu momento fixemos en Arenas, que se aprobou no ano 2016, pero pode haber protocolos e non ten por que haber xente sensible, e o hai. E iso é o profesorado. E eu, de verdade, que non me canso. Vale, pois gracias a ese profesorado, hai que dicilo, cada vez hai crianzas que dicen, eu son isto. Pero vai a depender, de novo, da resposta da familia, da contorna, para que esta persoa o siga expresando ou non. E o tema é que as familias, que xa podes intuir que as familias non estamos non estamos á altura, cando unha persoa dice que trans na súa casa, está facendo un esforzo comunicativo moi importante. Mirade, que unha persoa dice que trans na súa casa, seguramente leve meses, cando non anos, preparando ese momento. Anos, ou meses. E que te vas a topar? Atención. Hai cando se entere tu padre non te va a matar, vas a hundir a esta familia, me vas a matar dun disgusto, non sei, cosas así. E temos unha persoa, eu chamolle iso mirada adulta sancionadora, temos unha persoa que o que menos precisa nese momento é que lle cargues todavía con máis responsabilidade. Porque si, moitas persoas trans teñen que cargar con que estoy de los nervios por tu culpa, discutimos papá y yo por tu culpa, non sei. Algo que quero aclarar xa dentro do principio, vou soltar todo e así non vos estorbo, é que existe unha heteroxeneidade moi grande nas vivencias trans. Sempre pensamos que hai unha maneira... De feito, a veces me preguntan un pouco cal é o itinerario para ser trans, non? Ou, non, bueno, aquí hai moitas vivencias como persoas. Todos son así vales. Por exemplo, hai persoas que demandan, comunican, ou que non comunica nada ata a adolescencia, adultez, polo que sexa, e hai persoas que xa sendo moi pequenas comunican o que senten, vale? Hai persoas que demandan, fan cambios no seu aspecto físico para ser correctamente lidas e interpretadas, e outras que dicen que non. Eu son home e se teño peito ou pelo largo, pois é o que hai, punto, non? Hai persoas que queren o seu corpo tal e como é, e outras non, e demandarán bloqueadores, hormonación, cirusías. Lóxicamente, o rexeitamento do teu corpo é directamente proporcional ao rexeitamento que recibiches do resto do teu corpo diverso. Me explico? É dicir, a disforia ten que ver coa transfobia social. Hai persoas que se amosarán orgullosas de ser trans e outras que non queren para baixo ninguna circunstancia que se enteren que son trans, que queren pasar por cis. O mellor porque teñen medo ou o mellor porque teñen transfobia interiorizada. Hai xente trans que non quere estar en contacto con outras persoas trans. Isto é así. E hai persoas que queren ou desexan moito compartir tempo e espacio con outras persoas trans e, como digo, outras non. En fin, que hai moitas vivencias. No que é común a todas elas é a familia, a resposta da familia. A resposta da familia, como os podes intuir, se non xa vos lo digo, é fundamental. E a familia, cando pensamos na familia, pensamos que ese espacio no que pase o que pase e sexa como sexa os membros da familia, la vamos a querer e respetar. Non é isto unha familia? Non? Non? E cando vas a ter un fillo, bueno, que venga bien, e yo sempre lo voy a querer e tal. Non dicimos estas cousas constantemente. Vale. Pois bueno. Por desgracia, hai familias, pois eso, que non poden, ou non saben, ou non queren aceptar que teñen unha persoa trans, non? E a reacción da familia, negativa ou positiva, vai a definir o presente, pero sobre todo o futuro das persoas trans. E as expectativas que poñemos as familias, nas crianzas, na mocidade, son moi importantes para as persoas trans, que non queren incumprir esas expectativas, non queren facer dano á súa familia. Que ademais eu sempre digo que son moi xenerosas, sempre poñen por diante como se sentirán eles, non eu. Como se lo tomarán, les haré daño, non sei, é dicir, sempre é o resto, non? E por iso digo que son, en fin, moi... Bueno, lóxicamente, a maior transgresión que pode haber é que tú digas encima que eres unha persoa non binaria. Que eres trans, mal. Pero encima unha persoa non binaria, nin home nin muller trans. Isto todavía as familias o entenden. Pero entonces, que eres? Non o entenden. Vale, cales son as fases polas que soen pasar as familias? Tamén vou nas poñer todas. E así me aparto. Primeiro, a negación. En fin, que as podes expresar de moitas maneiras. Non sabes o que queres, como vas a saber o que eres, e o mellor a persoa ten 14 anos. É curioso, cando unha crianza que ten vulva, con 4 ou 5 aniños, dice que é unha nena, que o dicen, eu doulle información a profesorado de infantil, eso ninguén o cuestiona. Ten 4 aniños, ten unha vulva, dice que é unha nena, ninguén a cuestiona. Ahora, tú tes 14,
e te dicen, e tú como vas a saber o que eres? Pedro, non tes idade para saber o que eres, home, o mellor non ten idade para saber, non sei, a que se vai dedicar el día de mañá e se vai vivir nunha casa, nun chaleo, nun piso de 20 metros. Eso seguramente non o sabe con 14 anos. Pero tú non vas a saber o que eres? Claro que sí. Que esta é unha pregunta que me fan constantemente. E non tiñas medo de dar... A miña filla fixo o cambio con menos de 9 anos, 8 anos e medio. E sempre me dicía, pero como vas a saber lo que es? Non tienes miedo que... Digo, home, medo teño, moitísimo. Pero ahora ten 19 e aquí estamos, Sí, claro, as crianzas trans saben o que son igual co resto que non son trans, me explico. Pero sempre esta cosa de tú non sabes lo que quieres, non sabes lo que eres, é unha fase que pasará, isto pénsase moito, alguén lle meteu na cabeza como se pudiera transexualizar a xente, ten un problema psicolóxico que lle fai pensar isto e está confundida. Canto dura a negación? Non o sabemos. Hai xente que xa se queda aí toda a vida, na negación. É así. Logo vería o silencio. Que é o silencio? Vale, o tema xa saliu na familia, xa saliu a bomba, pero non se fala do tema. É un tema que está por aí, cantos temas desos hai por aí, verdad? Que están aí fluctuando no ambiente, pero do tema non se fala. Por qué? Porque se non falo do tema, xa se lle pasará. Como é unha fase, eu penso que é unha fase. Logo ven esta fase que é moi perigosa, que chamamos o amor incondicional. Por que poño este de... Bueno, porque o tema xa se está falando moito máis, o mellor esta familia se lle chamaron do centro educativo, imaginadevos, sale do equipo de orientación, mira, xa sabes que nos dice o que é trans, tal. E que dice aquí a familia? Dice, pois non pasa nada, non temos ningún problema, e dice frases como, eu sempre vou a estar aí, sempre a vou a querer, non? Frases así como moi... que dicen moito, pero que ao mesmo tempo dicen pouco ou nada, non? En fin, sempre vou a estar aí ao cura que ocorra, vale. E entón esta persoa que escoita iso, ou que a orientadora lle dixo, oye, xa yo dixen a túa familia, e oye, moi ben, me dijeron que te queren mucho, que sempre te van a querer, que sempre van a estar aí, oye, moi ben, reaccionaron moi ben. Claro, esta persoa que estaba aquí abaixo vense para aquí arriba, dice, ostras, por fin, non? E tal. Entón, vámonos para casa, e eu paso un mes ou así, e falo con esta personiña, eu falo moito máis que as personiñas que coas familias habitualmente, e lle digo, bueno, xa lle o explicaron, xa lle dixeron que non me queres usar, tal. Bueno, xa te chaman polo nome, polo pronome correcto na casa, e me dice, non, mellor me dicen que espere, que lles dé un tempo, bueno, ou senón cando sexa xa máis maior, con 18 anos, mellor ten 14. Esta persoa, ao mellor, claro, con 14 anos o teu corpo xa está desenvolvéndose moito, quere acceder a algún tratamento médico. Mira, xa te levaron ao médico e tal, e dice, non, eso mellor me dixeron tamén que espera que tiña 18 anos. O mellor quería cambiar o nome no DNI e tal. E xa estades falando de ir a cambiar o nome. Non. Bueno, total, que non están facendo nada do que a persoa precisa para sentirse ben. Me explico? Entón, esta persoa que estaba aquí, outra vez empeza a facer así en picado, pero en picado moi para baixo. Porque xa se lle explicou toda a miña familia, xa lle explicou a orientadora, dixo que sí, pero aquí non pasa nada, aquí non avanzamos, me explico? Aquí hunde esa xente. E logo vería a última fase que é o do acompañamento validación, que é que a familia faga todo o que precisa esta persoa para que se sinta ben. Chamalle polo nome correcto, se quería acceder a un tratamento médico facilitarlo, ir ao registro civil, non sei se me explico. E sobre todo decirle que non pasa nada por ser trans, e que é unha persoa maravillosa tal e como é, que isto tamén hai que dicirlo, ¿sí? Validar constantemente a esta persoa e non dicirlle cosas, bueno, si eres trans pero que non se te note, mira, tápate aí, non sei que, tal, hai que ir a quitar o sea, que estas familias a veces fan moita presión para que non se lles note que son trans. Canto tempo pasará dunhas a outras nunca o sabemos, nunca o sabemos. Unha cousa importante, hai moitas familias que falan, cando xa están na aceptación, dun duelo, que teñen que facer un pequeno duelo, eu escoito moito as nais, como que teñen que despedir a unha persoa para recibir a outra. Eu sempre lle digo, bueno, tú fai o duelo que queiras, pero que esta persona ya non o escoite, porque non vos parece tamén de novo cargar con moita responsabilidade para unha persoa moi nova. A miña nai ten que facer un duelo, non sei como vedes. Non vos parece todo como moita carga psicolóxica, pero hai que facelo, faise. Vale, ainda así, eu sempre digo que sair do armario compensa e compensa moito. Moitísimo. É o proceso máis complexo de todo isto, é dicir, o tránsito chamámoslle cando tú xa empezas a presentarte coa tua verdadeira identidade. Hai xente que non o vai a demandar ou non quere dar ese paso hasta que teña 12, 13, 30 ou 50 anos, nunca é tarde,
E hai outras que o demandan con 5 ou 6 anos. En Arelas tuvemos unha crianza con 5 anos xa fixo tránsito e outra con 6, é dicir, a miña filla con 8 anos e medio. É a persoa que marca o tempo, nin a familia nin ninguén máis, porque tens que estar moi preparada para dar ese paso, vale? Esta transición, este presentarse xa coa tua verdadeira identidade, como vos podes imaginar, vai xenerar moitísima ansiedade, moitísima preocupación, porque non sabes como vai a reaccionar. Nin a tua familia máis extensa, nin os teus compas de clase, amigos e demais, vale? Pero este apoio, acompañamento, validación da identidade é un cambio trascendental emocional na persoa. Moitas familias falan dunha persoa antes do tránsito e outra despois. Antes non sorría, non facía nada, sempre choraba, non quería ir ao cole, e despois é o que lle chamamos a euforia de xénero, que tamén a fala a Lana. Cando tú sales do armario, cando tú xa podes vivirte libremente, eso é algo que mellora moitísimo a persoa e tamén, moitas veces, o resto da familia, non? Mirad que me explicou esta nena atrás, que foi portada na National Geographic fai uns anos, que me explicou ese quitarte esa mochila da que falamos sempre, non? Podete vivir libremente. Dice, o mellor de ser unha nena é non ter que fingir que eres un neno. O explicou moi ben, verdade? Eu creo que se ve moi ben nesa frase a carga de ter que fingir ser algo que tú non eres. Bueno, hai moitas familias que cando a persoa dice, é curioso, cando dices con 8 anos, ninguén te cree. Pero logo vas retrasando o tema e o dices con 18 porque xa dices que na tua casa non se podía dicir, e logo te dicen, e por que non o dijo antes? Que dices tú, me cago na leche. Bueno, por que non o din antes? O medo. Sempre o medo e xa está. Primeiro, o medo paraliza, non? Isto é importante. Entonces, que medo teñen? Bueno, moitísimos. Primeiro, o rexeitamento, o cuestionamento por parte da familia. Por qué? Porque a familia a veces, se darnos conta ou darnos conta, non sei, facemos comentarios que xa me poden hacer ver todo o que claro, se eu escoito a alguén da miña familia dicindo xa está aí outra vez este maricón na tele, por exemplo, ou en orgullo, xa están aí enseñándose ou que sean o que quieran ser, pero en sus casas. Estas cousas que se escoitan a veces, claro, a ti xa te dá pistas de que, Dios mío, cando yo digo que soy trans, non? En fin, suele pasar moito. Ui, salteime aí outra. Vale, o medo a facer sufrir a familia coas súas decisións. Isto é algo que fai moito retrasar o momento. Non quere facerlle dano, porque sabe que lle vai facer dano ao pai, a nai, que sexa. O medo ao rexeitamento a túas amizades, porque en certas idades xa sabedes que a pandilla é moi importante, non? Sobre todo na adolescencia. O medo a añadir máis preocupacións na familia se xa hai outras. Por exemplo, hai problemas económicos, o mellor papá e mamá xa están discutindo polo que sexe, e agora lle vou dar todo este tema, alguén está enfermo, en fin, outras historias que pode haber por aí, non? O medo a perdelo todo, e cando digo todo é todo. Eu coñezo unha muller trans que fixo tránsito con 30 e pico de anos e lo perdió todo, incluso case a custodia da súa filla. Case lle custou a custodia da súa filla. Foi uns anos tremendos. Traballo, amigos, familia, case o perde todo. Todo, todo, todo. E iso, jolín, non? É moi duro. Entón, sí, falamos dunha persoa que leva moitos anos, moitas veces leva anos, pois con esa mochila chea pesada que falamos sempre, que tanto pesa, non? Que sabe que ten que soltar todo iso para avanzar no seu proceso de vida, pero o medo, xa digo, que pode paralizar e fai que moitas persoas pospoñan ou oculten a súa verdadeira identidade durante moitos anos. Sí? Vale, a negación de identidade trans por parte de algunhas familias pode ter moitas maneiras de expresarse. Por exemplo, hai moitas familias que dicen no, é que nós nunca vimos nada, nunca lle notamos nada, incluso, pois imaginade, un neno trans, le encantaban los vestidos, isto dicemos moito, e le encantaban los lazos, e estaba moi a gusto, non? Con esa identidade. Claro, o que non pensan é iso, non? Que estas crianzas queren cumplir coas expectativas que se poñen nelas, non queren facer dano á súa familia, non? Bueno, as expectativas da familia e as expectativas sociais, non? Queres encaixar, por así dicirlo. Moitas veces dicen as familias, non, é que isto é por influencias externas, por exemplo. Es que, claro, anda aí con un grupo que todos son gays, lesbianas, bi, trans, un pouco como se lles metera na cabeza que é trans. E ao revés, estas persoas o que buscan é ese grupo porque é nos únicos espacios seguros no que eu podo dicir o que son, non? É ao revés. Pode alegar que é unha moda, isto dicese moito agora. Mirade, non está de moda ser trans.
O que está de moda é xente trans que xa non quere vivir no armario e que conta libremente as súas experiencias en libros, no cine, nas redes sociais. Hai máis visibilidade, pero non está de moda, ninguén se hace trans para estar de moda. De moda estaban as sombreiras, non sei, pero non ser trans, O que hai é máis visibilidade, eso sí, e me parece genial, vale? Pode recriminar de que era demasiado nova para tomar esa decisión, ou despois que tardou demasiado. Pode facer creer que é unha fase que xa pasará, xa comentei. Pode cuestionar que non ven ninguna seguridade na súa decisión. Mirade, as familias normalmente xa esperan que as persoas trans non só lles comunique que son trans, sino todo o que queren facer. Que se queren acceder a tratamentos, se queren operar, se non sei que. Mira, de momento sei que soy trans e logo ya... Entón, se tú non tens moi seguro o que queres facer, es como, no, tú non eres trans que non tienes claro o que queres hacer. E normalmente amenazan con un futuro moi incerto ou dicenlles ou negocian con estas persoas para que transicionen cando sexan maiores de idade ou cando se vayan da casa. Vou moi rápido porque creo que vou mal de tempo. Bueno, por que hai que apoiar ou acompañar as crianzas trans? Porque obriga a lei. Xa está. Temos unha lei, temos varias leis en España onde dicen que hai que garantir o interés superior do menor e que nos dice que temos que garantir el desarrollo armónico de su personalidade, deixar que desarrolle libremente a su personalidade en base a, aparecen moitas cousas, discapacidade, orientación e identidade sexual. Esta lei xa ten anos. Logo fixose esta outra lei de protección integral á infancia e adolescencia que nos dice nese artigo que os nenos e as adolescentes terán dereito a que a súa orientación sexual e identidade de xénero, sentido ou expresada, sexa respetada en todas as contornas da vida. Podíamos tener aquí moito, pero non vos quero aburrir. A lei trans tamén. E máis, a lei trans dice que non facelo é violencia, é maltrato. Me explico? En fin, non hai moito máis. Vale, que pasa cando non acompañamos, cando non, en fin, estamos aí? Pois mirad, isto co que traballo eu. Xente moi nova que ten todo isto. Cando non hai apoio familiar, estás na adolescencia e o teu corpo vai na dirección contraria, a persoa, eu repito, eu traballo con xente de 15, 16, 17 anos que ten todo isto. Cambios no seu comportamento na forma de ser, ten depresión e ansiedade, xente que leva anos en psiquiatría tomando un montón de pastillas e non sabemos por que está así. Moitas veces xa acaban tendo outra enfermedade, aparte de depresión e ansiedade, outra enfermedade mental polo sofrimento. Apatía, introversión, desconexión social, sobre todo coa familia, porque, como pasa de min, baixo rendemento académico, bueno, portanse mal, case non se relaciona con iguais ou está sempre na súa habitación. Isto seguramente é porque sufre exclusión no seu instituto, ten trastornos de alimentación, ou non comen, ou comen demasiado, compulsivamente, autolesións, cortes, o dos cortes é unha cousa impresionante, teñen hábitos de risco para a súa saúde, consumo de drogas, non durmen, todo o día con a pantalla, xa teñen a idea do suicidio ou xa o intentaron varias veces. Cada persoa está tan mal, dice a familia, pois o mellor hai que acompañar, pero ten que estar neste estado. Tomo un erro demasiado, pero mirade, xa hai estudios que nos dicen que cando non hai apoio teñen 8 veces máis posibilidades de intentar suicidarse, 6 veces máis propensas a ter niveis de depresión, 3 veces máis propensas a consumir drogas e a ter VIH ou enfermedades de transmisión sexual. Vale, o mellor xa paramos aquí. Que necesita unha persoa trans para, bueno, sacar todos, para vivirse libremente, que tampouco é tanto pedir? Non o poño todo aquí. Pois todo isto. Primeiro, que recoñezamos a súa autodeterminación de xénero. Isto que tamén se puxo moito agora en debate. Que é autodeterminación de xénero? Pois que eu podo dicir o que son e que non ninguén veña a dicirme, non? Sin xerencias, que ninguén veña a dicirme se iso é correcto ou non, ou pode ser ou non pode ser. E sobre todo que non me deriven a saúde mental, que hasta o ano pasado, non sei se o sabedes, ainda de hoxe, pero bueno, hasta o ano pasado unha lei en España prohibiu isto. A miña filla tuvo que pasar, quixera ou non, por saúde mental polo feito de ser trans. Desde o ano pasado isto está prohibido, sigue pasando, E isto é terrible, porque xa a mensaxe que te envían nos dices que eres trans e te vas directa para a psiquiatría ou para a salud mental. Para que? Para que alguén acredite se é verdade que te lo estás inventando ou o que pasa aquí. Quere ser nomeada, recoñecida polo seu nome, polo nome correcto, quere facer uso dos espacios que lles corresponden por identidade, sí, aseos, vestiarios, habitacións,
Esta idea que tamén se vende de que hai moitas mulleres trans que dicen que son mulleres porque queren violar a unha muller no baño, de verdade alguén necesita facerse muller para violar neste país? Eu es que me quedo loca, Mirade, o medo máis grande que poda ter unha muller ou un home trans é ir ao baño. Ela sí que teñe medo. Pero un medo terrible. A miña filla botou un mes no cole, cando empezou no comosala, botou un mes e ir ao baño. Eu entereme despois. Hai xente que se mexe encima por non ir ao baño. Bota horas e horas por non ir ao baño. E resulta que lles temos que ter medo nos a elas. Acompañar e validar na casa, acompañar no centro educativo, para eso hai un protocolo aquí en Galicia. Teñen dereito a rectificar o seu nome e sexo registral legalmente no registro civil ou no xulgado de primeira instancia, depende da idade. Facilitarlle, se o demanda, o acceso a tratamentos médicos que poda demandar, bloqueadores puberais, tratamentos hormonais, cirurxías cando sexa maior de idade. Búsqueda de asociacións de familias de persoas trans, por qué? Porque é moi importante coñecer a outras persoas trans, compartir con outras persoas trans os meus sentimentos, que eu podo ter xente ao meu redor que é moi riquiña, pero non é trans. Entón, moi importante facilitar esos espacios. Búsqueda de información veraz fora de estereotipos, que isto tamén normalmente o facemos as organizacións, e que tamén coñecer referentes con vivencias positivas, non só é la veneno, tamén hai que enseñar outras vivencias positivas e ser tratadas e acompañadas por profesionais que estén ben informados e formados na materia. Un pouco xa sería o máis importante, vamos a enseñar fotografías. Isto é la pasada trans de Arelas, que eu sempre digo que para mí son as persoas máis valentes que eu teño coñecido, con unha capacidade de resiliencia que eu me quedo sempre, de verdade. Estas fotografías que vedes aquí son fotografías de encontros de rapazada trans que facemos de fin de semana. Agora en setembro fixemos un no Caurel, un entorno que é unha maravilla. Agora en abril seguramente faremos outras. Pero facemos estos espacios seguros e transpositivos por moitos motivos. Primeiro, para que entendan que somos manada. Si, o mellor no teu instituto ninguén quere ser o teu amigo, pásame habitualmente. O mellor os teus amigos só están por internet, pero aquí hai manada, e estamos aquí para o que faga falta e demais. Isto é moi importante. Teñen que empoderarse, tamén para que coñezan referentes positivos. As persoas que fan de monitoras, agora xa empeza a miña filla, son persoas trans un pouco máis maiores, que xa están nun proceso de vida mellor, e teñen que entender que van a ter un futuro, que van a ter unha vida vivible, que é moi importante, non? Xente que está na universidade, que ten parella, o traballo, é importante, porque moitas veces pensan que van a ter unha vida durísima, que non van a ter un futuro, non? Por suposto que non hai violencias, aceptase todo o mundo, non hai exclusión, é un espacio no que vivirte libremente, disfrutar e divertir, simplemente. E que facemos en Arelas? Bueno, moitas cousas. Facemos información, orientación e acompañamento a persoas trans ata 25 anos, acompañamento social, o fago eu, traballador social, acompañamento psicolóxico, temos profesionais do ámbito da psicología, incluso temos un rapaz psicólogo que é trans, que isto tamén axuda, no ámbito legal tamén asesoramos, en fin, tamén as familias, por suposto, moi resumido. E logo damos un montón de charlas por todos os centros, formamos a profesionais, tamén agora empezamos a facer xa acompañamento, asesoramento laboral, e temos grupos de WhatsApp, tanto para familias como para a rapazada trans, para que, bueno, xa sabedes que se comunica moito nos grupos de WhatsApp, e como digo, facemos encontros de familias e tamén de rapazada trans. E agora xa acabo, de verdade que sí. Bueno, estes son algúns dos programas que facemos en Arelas, facemos moitos. Todos os programas sempre vai dirixido a persoa trans e sobre todo o que buscamos nestes programas é empoderar, pero dar todo tipo de información, de asesoramento, porque cando tú tes información veraz e real, cando te preparan para ser unha persoa autónoma, tú xa enfrontas o mundo de outra maneira, non? Este é específico só para mulleres trans, bueno, un montón de cousas facemos. E, nada, vos deixo aquí un pouco unhas fotografías últimas das familias de Arelas, que somos, lóxicamente, moi loitadoras e moi peleonas e nos reivindicamos moito e nos manifestamos moito, nos queda outra. E acabo con esta frase que me gustou moito do libro, podíamos sacar tantas, que dos contrarios puedan darse al mismo tiempo es algo que se tarda en aprender, pero desata muchos nudos cuando se hace. Non fai falta ser trans, nin coñecer moito da realidade para respetar, encontrarnos, aceptarnos e querernos, verdade? O que fai falta é un pouquinho de empatía, sin máis. Pero se ademais esta charla vos axuda un pouquinho a introducirvos máis no tema e no libro, pois
estupendo. E nada máis, creo que roubei un montón de tempo, porque sempre me alargo moitísimo. Aquí estamos contactos de Arelas, pero bueno, estamos nas redes sociais, temos unha web, o que necesitedes. E nada máis, disculpade que me estendí demasiado, e creo que é o momento das preguntas, dos comentarios, de tal. O mellor xa podemos entender a luz, non? Sí, verdad. Bueno, muchas gracias. No, prefiro estar de pé, sí, eu que levo malo de sentarme. Eu vou comenzar facendo a reflexión de que, que oportuno é ter estas oportunidades para conocer, porque esa primeira diapositiva na que falabas de que non estar atrapado nun corpo equivocado, eu teño que recoñecer que creo que fixen 1000 veces esa reflexión, ou creo que é o primeiro que identifico, non? O de estar atrapado nese corpo. Entón, quería preguntarche que facedes vos, porque entendo que a maior parte dos casos que vos chegan son de nenos que sí que teñen ese apoio familiar, porque, claro, para que se ponen en contacto con vos e que xa están nese proceso. No, todo o contrario. O que máis nos chega a elas é xente a partir de 13 e 14 anos que demandan apoio e acompañamento porque non teñen apoio familiar. Esos que se ponen en Sí, a través das redes sociais ou porque xa teñen outros rapaces nun grupo de WhatsApp. É o que máis nos chega, con diferencia, xente sin apoio familiar. Sí. E que podemos facer? Porque, claro, é que ti decías, hai referentes agora na literatura, no cine, pero creo que están destinados a un público adulto. Xa. Entón, claro, como podemos facer, non, como sociedade, para darles ese apoio tamén, ou sentir que se sintan respaldados? Que crees que podemos facer para traballar nisto? Primeiro, pues, formarnos, ¿no? Porque si temos esa idea de que as persoas trans o reducimos a corpos equivocados, ao final, sin darnos conta, é o que trasladamos a xente, non? Pois eu creo que informarnos e sobre todo falar moito do tema, pero con moita naturalidade, fora dos contextos da negatividade, non? Eu creo que é importante que temos que naturalizar o tema, non me gusta moito a palabra normalizar, porque a palabra normal ten unha carga aí dura, si naturalizar, e é moi importante a familia, é dicir, agora aquí en Galicia temos bueno, seguro que sabedes que hai libros que tratan o tema en galego, temos Piratas no Recreo, temos Mamá quero ser Ziggy Stardust, temos Fora do Normal de María Raimond, é dicir, é importante que estes os libros, os contos que se levan na casa tamén falen destas realidades, non? Que os libros normalmente que se levan son moi heterocis normativos, non? Entón, é importante, hai un montón de libros de literatura en galego e en castelán que fala de familias diversas, de identidades diversas. Isto é moi importante porque cando tú aprendes algo a través da literatura, do conto, a ti é algo que non te están impoñendo nunha charla, ou, non? Sino que é algo que tú vas asimilando o sea, de unha maneira natural. Pero tamén para as crianzas LGTBI é moi importante verse refletidas no libro, non? Seguramente moitas persoas trans descubren que o son gracias, pode facelo a través dun libro, non? Un conto. Entón, para min é importante falar nas familias do tema ou, pois eso, leválo a casa a través dun libro. A escola é un ámbito importantísimo tamén, importantísimo, que se está facendo moitas cousas, moitas, xa o dixen antes, eu vou dicir, podíase facer máis, claro. E ademais porque na escola, por iso falaba de profesorado, case sempre é porque hai unha profe ou un profe sensibilizado co tema que traballa, non é tanto unha corrente do centro, non? Senón que é alguén específico. Isto pasa moito, non? Bueno, pois, debería de ser máis de todo profesorado, sobre todo porque na lei está recollida que no currículo educativo ten que estar este tema, pero un tema que se aparta sempre. Pero se aparta, outra vez vamos ao inicio, polo descoñecemento do profesorado. Fai falta moito máis coñecemento, non, en toda a sociedade. Pero eso, tratalo con naturalidade e, hombre, axudaría moito que o cine, que cada vez faise mellor. Os papéis que representan unha personaxe trans non sexa sempre unha persoa martirizada, sufrindo, vidas marxinais. É que iso tamén a veces é un pouco agotador. Nas series, hai papéis de persoas trans, sí, pero sempre son papéis moi duros, e eu digo, eu, por exemplo, vexo moi pouco cine sobre a realidade trans, porque a mí faime moito dano, a min, que lle fará unha persoa trans? Me costaba moito, e este tamén houve momentos do libro que me costaba seguir adiante, porque sí, non? Porque tes aí moitas cousas que te removen,
a mí que tamén hai cousas en positivo, pero, por exemplo, no cine, que é algo que a xuventude utiliza moito para referentes, a mí faltame máis positividade. Sí, hai moito drama. Moito drama. A mí pasoume no libro porque cando estaba relatando a súa relación con Jai, creo que se chamaba o rapaz, eu de entrada iba todo o rato pensando isto vai acabar fatal, pero non por como acaba polas familias e isto, sino por entre eles, porque xa estaba pensando en vai haber abuso, porque sí que é certo que temos xa totalmente naturalizado o drama e asociamos a transexualidade ao drama, a violencias. Entón sí que é certo que precisamos apartarnos de aí e ver que tamén... Sí, porque en Arenas, ainda que vos falei de cousas moi negativas todo o rato, sempre cando teño pouco espacio, eso tamén é culpa miña, cando teño pouco tempo parece que sempre vou negativo. Bueno, en Arenas temos xente con vidas que están sendo moi boas. Temos xente xa estudiando, non sei, medicina, enxeñeiros, non sei que dicir, que entran, salen, viaxan, é dicir, como calquera outra persoa. Pero eso tamén vos digo que non me interesa moito, A mí cando me chaman dos medios ou tal, sempre me preguntan por cousas moi negativas e cando queres falar de vivencias positivas parece que non lles interesa, sempre queren e mire, tú me podes buscar a alguén, pero a alguén que sufriu acoso, a alguén que sufriu... Parece que as vivencias positivas non chama tanto, non vende. Bueno, hai un pouco aí de... En fin, pero si hai vivencias positivas, Queredes preguntar algo? Eu quería facer unha reflexión tamén. Bueno, a mí o libro recordoume moito de Las Malas, de Camila Sosa Villada. E, bueno, a reflexión que quería facer é que, bueno, ten que ser moi dúas veces para persoas trans que, bueno, ademais de ter que lidiar cos problemas naturais da vida, do día a día, que como todos, enfermidades familiares, enfermidades propias, perda do traballo, dificultar o acceso á vivenda, pois, ademais de todo iso, que vivimos todo o noso día a día, pois ter, ademais, a carga de, bueno, pois, os presuizos da sociedade, que os estigmatiza, que non os recoñece, que non recoñece a diversidade, que non só non o respeta, sino que ás veces incluso pues, os agreden físicamente, como no caso do libro, e, bueno, ten que ser, pois, moi duras veces. Entón, bueno, pois, como sociedade, pois, creo que tamén temos que reflexionar sobre este aspecto. Sí, e temos que dicir que sempre damos por feito que a cousa, bueno, que hai moitos dereitos xa logrados e demais, isto se volve a escoitar moitas veces. Lograr un dereito é máis ou menos sinxelo, de verdade. O problema é mantelo, que non volvamos hacia atrás. E nos últimos anos para aquí estamos vendo un retroceso nos dereitos das persoas trans. Eu cando empecé con este tema, por así dicirlo, que foi cando a miña filla empezou a vivir con Sara, fai 10 anos disto, eu atopei unha mirada moito máis amable, pero moitísimo máis amable do que atopo agora. É increíble, que fai 10 anos que casi non se falaba do tema, de verdade, a mí cando me dicen, hace 10 anos que malo tuveches que pasar, eu digo, pois non, eu estou pasando peor agora, e eu vexo moitas máis dificultades agora porque hai un retroceso no discurso e nas violencias en xeral LGTBifóbicas, pero sobre todo transfóbicas, e ten que ver con ese debate que se produciu, non se chamalle debate, alrededor da lei trans, que se fixe un debate, non sei se o seguistedes, tremendo, e que eu creo que vamos a tardar moitos anos en fin, quitar todo isto que pasou nestes últimos anos. Estamos vendo persoas que estaban apoiando habitualmente que agora dicen que non. Médicos que agora dicen que non queren atender a persoas trans bajo ningún concepto, bueno, cosas así, O sea, estamos vendo un retroceso moi importante cara as persoas. Xusto agora que temos unha lei, é curioso. Mira, Os leis non traen dereitos. e unha pregunta. Como os adolescentes, como, o sea, sempre se mira casi como socorro, teño un adolescente e hai outra xente que o mira como que sorte, teño un adolescente e lle digo adiós ao neno, pero en realidad aparece unha personiña aí que se pode xa falar con el. A outro nivel, non? De tal. Pero que pasa cando hai algunha destas persoas pensa que sí que é trans e en realidade non o é, dá pasos cara esa de tal e despois se atopa con que en realidade aí había outras cousas e que pasa con esas... Primeiro, claro, a que pasos te refires? Acceder a un tratamento médico, por exemplo? Sí, por exemplo. Mira, para que unha persoa trans, desde que nos dice que é trans, hasta que accede a un tratamento médico pasa moito tempo. Moito, a veces anos. Isto primeiro.
Claro, depende de que tratamento médico falamos. Se falamos de tratamento hormonal, hasta os 16 anos non pode acceder ao tratamento hormonal, vale? Isto quero deixarlo claro porque andan dicindo por aí que a xente se hormona con 11 anos. Isto non é verdad. E basta ya de dicir mentiras. Claro, se tú con 16 anos, que é a idade legal na medicina para tomar as túas propias decisións, tú xa firmas con 16 anos, por eso esperamos 16, tú consentimento informado, oye, si eres responsable para tomar esa decisión e logo resulta que non eras, pues terás que responsabilizarte tamén de que non o eres. Me explico? Dicir, cantas persoas, por exemplo, non sei, se me ocorre unha muller que expón unha talla de peito exagerada, ¿no? E logo se arrepinte. Oye, pois foi unha decisión que tomaches consciente e adulta, pois terás que apandar. Entón, se alguén fixe un tratamento médico ou unha cirugía porque pensaba que trans e despois non lo es, pois terá que apandar. E ara xa era unha persoa que legalmente está entendida como adulta para tomar as súas decisións. Eu a veces, non sei, tiño feito cousas no pelo que me... E dicía, ai, pois hai que apandar. Ahora, repito, desde que unha persoa dice que é trans hasta que accede un tratamento médico pasa moito tempo, dalle moito tempo a pensalo, repensalo e volto a repensar. A miña filla fixo o tránsito con 9 anos, casi, e non accedeu as hormonas hasta os 16, mira se pasaron anos. Se tes máis anos, claro, se tes 18, pois mellor a cousa vai ir máis rápida, pero se queres acceder a un tratamento feminizante ou masculinizante, que tamén quero dicir, neste país hai moita xente que toma hormonas e non é trans, Isto témolo claro, non? Sí. Vale. Neste país faise un 30% das vaginoplasties que se fan neste país son mulleres cis. É dicir, que estas cosas... Sí, tal cual. Yo estas cosas las dejo caer. Digo, porque de novo poñemos unha presión nas persoas trans. E se te equivocas? E isto se decimos a alguén que se fai cirugía estética. Se lle dice, e se te equivocas? Bueno, eu non diría, Eu diría que... Pois se non o é, terá que apandar co que fixo. Hablando de la calidad, a mí me gustaría saber cómo vivides la situación y las personas trans, cómo vivides esta posición da parte do feminismo que non está en contra, está en contra das mulleres trans e dos demás. Que pensades? Bueno, unha cosa como vivo e outra cosa que penso. Un pouco todo, sí. Case vou ir ao como vivo. Vivo moi mal, como te podes imaginar. Porque eu a miña filla, e antes falábamos da mullereu porque nos conhecemos de contextos feministas, eu a miña filla sempre lle dixen que o espazo no que ela iba a estar sempre segura era no feminismo. E eu a miña filla, desde que aceptei que era Sara, levina sempre comigo a todas as manifestacións, porque ten que saber o que é a loita feminista. E é moi triste que agora a miña filla, cando vai ir a unha manifestación, que vai con medo. Non con medo das compañeiras que se supoñían que iban a estar aí sempre para arroupala. Que triste, Que triste. Entón, como vivo? Mal, moi mal. E como viven as mulleres trans? Que o importante non é como viva mal, como viva eu, perdón, o están vivindo con moito medo. Que triste, é que eu teño visto a rapaciñas de Arelas de 15 a 16 anos que feministas dicen que son feministas chamarles de todo polas redes sociais. Vete al psiquiatra tratándose en masculino a nenas de edad a 6 anos. Esa violencia é que... Por que penso? ¿Por qué pensas que estas mulleres feministas fan estas cosas? Bueno, e porque non habría que preguntarles a elas. Eu creo que todo isto empezou por 3 ou 4, non sei ben, 3 ou 4, que xa sabemos que son, non as vou a nombrar, non les vou a dar un ápice de... Porque perderon o poder, non? Eu creo que efectivamente, e viron aí un foco de... Sí, eu viron aí un foco de... Bueno, e logo que hai xente que desde aquí, desde o púlpito aquí arriba, as mulleres que queran por debaixo, porque hoxe son as trans, pero mañá van a ser as negras, e despois serán as putas, é dicir... Bueno, hai xente que desde aquí arriba suelta aí unhas cátedras que te quedas así un pouco... Eu nunca, quero dicir con isto, que eu nunca escoitei a unha muller feminista negra dicirle a unha muller trans que non é. Sempre son blancas, de clase media alta, heterosexuales e poderosas. Non me chama atención isto, con privilexio. Non me chama atención, me chama atención. Seguramente porque non teñen que vivir na disidencia, nin están nas marxes. Pero o feminismo non era aquele espazo onde
todas as mulleres terían cabida e sempre iban a ser agrupadas polo resto. Eu pensei que era iso. Bueno, o é. Sí, que o é. O é porque, en fin, o é. E eso, vamos, eu... Pero, en fin, as mulleres trans están tendo moito medo. Moito medo. E quen iba a pensar que íbamos a ter medo de feministas e non de outra cousa? Que triste. Moitas deixaron as redes sociais, houve intentos de suicidio por este tema, moi triste. Es que teñen consecuencias isto no día a día. E moitas profes, mulleres, que eu agachar ao instituto e diante do alumnado me dicen cousas terribles. Isto existe. E profes que na aula están dicindo cousas terribles do tema trans, feministas. Hai unha asociación aquí en Galicia, perdón, en España, pero teño unha delegación en Galicia que acaban de facer un informe criticando o protocolo educativo de identidade de xénero que mandaron a todos os centros educativos e que dicen cousas terribles dese protocolo. Sí, mandaron. E a Consellería de Educación tamén. Pues a mí non me se... Bueno, menos mal, porque agora entraría a papelera. Xa, menos mal. Non sei. Entón, que xa se están organizando en asociacións, que isto é terrible. É unha asociación de docentes trans excluintes. E que igual que están a comentar, a ver, parece que falo da ya, pero non sei, que o profesorado que daba moito apoio e tal, eu tamén o creo, porque eu creo que a maioría sí. Pero a mí tamén me va a cabeza tanto homens como mulleres con algo tan simple como que un rapaz que se chama José Enrique que le chama Josito e decir, no, yo le llamo José Enrique porque lo pone la ficha, ¿sabes? Entonces pues a mí me acordé que hay de todo. Pero maioritariamente poucos, efectivamente, e poucas. Claro, sempre falo maioritariamente, pero na docencia onde nos atopamos, se falamos do ámbito profesional, onde atopamos maior apoio. Está no mundo. É que todo se debate a través das identidades, porque iso, dicir, antes cando falabas tamén das persoas que non se identifican, pois, que son non binarias, sí. Digo, nos, claro, eu lembro se a mí me preguntas ti que eres, e eu que sei, porque ao final, pois eso, como nos socializan, e vou ter días nos que teña actitudes máis masculinas e outras máis femininas, pero é o que ti dis, a mí ninguén me cuestiona, e a mí sí que se me dá esa liberdade para moverme. Pero no momento en que ti expresas as túas dúbidas de cando ten que vir alguén externo a definirte, e iso é terrible, claro. Xa non só iso, en relación ás identidades, por exemplo, que dices, que encima moita expresión de, o sea, unha persoa que de unha maneira síntese a doutra. Vale, síntese porque que é o que dices ao principio, pero ainda que calquera persona que non esteja no colectivo ou que non esteja moi lido na materia e ao mellor non entenda ese concepto de que é que se sinte porque se eu che digo que eu sinto unha muller ou eu sinto unha home, por que tú non tens que negar? É igual que se che digo, é que eu sinto moi cansada, van a dicir, non, tú non estás cansada. Sí, pero hai moita resistencia a esta cuestión. Sí, hai moita resistencia. Non tanto que se seas gay, lesbiana, bi, isto vais a creer. Alguén dice que gay sempre iban a creer. Cando dices que eres trans, sempre se busca algo. Non te creen. Sempre. Non sei, temos aí o do sexo biolóxico, da identidade, do xénero moi, Dios, moi grabado. Sempre hai un cuestionamento. Unha cousa, bueno, de antes, o que pasa que non se cargou un pouco de tema, o que decías de o que fai 10 anos que parecía que estaba moito máis aceptado. En relación ao que comentabas de cine e tal, é que eu non sei se a minha impresión, pero, por exemplo, este caso non é tanto de transexualidade, senón de outras cousas do colectivo, o exemplo de que non hai quen viva, por exemplo. Vale, sí, é un pouco de clichés e moitas historias, sí. Pero eu creo que como que hai un camiño se acertou moito e hoxe en día se pon de referencia porque contabas con experiencias persoas máis corrientes que tiñan, o sea, esa experiencia, esa situación, porque eran persoas gay, bueno, e logo o personaxe que non falou moito, pero bueno. Si hai unha muller trans, había unha personaxe unha muller trans. Ah, sí. A filla do pescadero. Cada charla me lo dice a xente. No, pero esta era nova. Vale, que eu me perdo. Como non a vexo, perdo. Pero unha destas, que era moi parecida. Pero, probablemente era esta parte máis moderna. A outra, da que había esta chica trans. Eu falo al fai 20 anos. Aí ao final había unha muller.
sí, A ver, eu agora tamén nos de Mauricio Fernando, xa non tidas máis que fai 20 anos, eu era pequena. Pero, claro, o sea, nos capítulos non se poñía o foco exclusivamente en que eran personas gays, Xa, era unha familia máis dentro E, sin embargo, do hoxe, bloque. en moitas películas, xa non é só que sexa todo superdramático. É que a única importancia que ten nesa película ou nesa serie é que son trans, ou son gays lesbianas, ou calquera referencia ao colectivo. Vale, pero a mis cousas é unha persona, o sea, ten un día a día, fai cousas, igual, non sei, é como que se desnaturalizou, desnormalizouse, que non sei xa, bueno, non sei xa a mellor palabra, sí, non sei, pero que simplemente, exclusivamente no drama é esta persona exclusivamente é isto. É que, mira, miña filla... Igual eso é algo que fixo que moita xente que antes aceptaba, agora xa non. Pode ser, pode ser. A miña filla, por exemplo, que cambiou varias veces de centro educativo, era porque ela non quería ser la trans. Non quería ser Sara, punto. Non la trans. Porque no momento que descubren que eres trans, o resto eclipsaste todo. Non importa se eres divertida ou non, ou todo o contrario, tal, tú eres la trans. E por iso moitas veces tamén a xente non quere dicir que é trans. Non porque lle de vergoña, sino porque todas as outras facetas da túa vida van a estar eclipsadas polo feito de que tú eres trans. Eu sempre digo que eu na miña casa, claro, teño unha filla trans nestes contextos. Eu teño a Sara e a Gabriel, punto. Pero non me acordo que é trans, non sei se me explico, non? Pero a xente só ve unha persoa trans. Esa etiqueta pesa moitísimo, moitísimo. E no cine, sí, efectivamente, eu creo que tamén se pon demasiado sí, protagonismo nesa etiqueta. É que se a xente vai escola diferente porque, ao final, creo que tristemente, bueno, pues, faremos como todo, igual que, poñendo un exemplo de outra cosa distinta, pues unha persona que ten familiar con cáncer, vaise, ao mellor, acercar a unha asociación cando el toque de idade, pois moita xente se non ten o seu entorno, familia, amigos, unha persona trans, vale, non ten nada en contra, pero tampouco non te preocupas por buscar... Está de equidistancia, que se está moi ben. Sí, é como, vale, pues, sí. moi ben, estás aí, pues estupendo. Entonces, claro, eu creo que están a contribuir un pouco ao desconhecemento a hora de, por exemplo, os nenos, cando empezan a hablar que é importante a familia, o entorno, pero claro, o entorno, sí, familia e amigos son máis cercanos, pero logo hai eses coñecidos, pues, o barrio onde vives. Se a xente en xeral non ten a nivel cercano e por iso non busca ningún tipo de información e as grandes que vai ter van ser todos os dramas do cine e que son personas que exclusivamente na súa vida son trans, non teñen outra cousa, ni fan outra cousa, ni nada, pues, é como un círculo vicioso. Chicos, andamos un pouquinho xustos de tempo, porque como isto pecha as dúas e temos que recoller e tal, non sei se queredes tomar algo e continuar a charleta ou deixámoslo aquí, non sei o que preferides. Solamente un pouco tamén o que estamos falando agora. Vale. E por que ese retroceso, non? Eu, o que penso eu, é que estamos nunha sociedade patriarcal, vale? E movela é moi difícil, non? O sea, temos que seguir traballando no ámbito, antes falaba onte noutra historia, pero simplemente con que eu a persona do lado consiga, os meus fillos, fillas, non? Transmitirle un pouco dese cambio, creo que é importante, a gran magnitude non, pero a todo isto vou, porque eu que si notei, que decía desde o retroceso e tal, que desde que foron as grandes manifestacións feministas, desde aí eu dixen, xa veredes, isto, o sistema está vendo que tal, vamos a machacar aí. E machacar, en lo que decía antes, non? De meterse nas organizacións feministas, todo isto tal, eu creo que isto está moi orientado, non? Vamos a cargarnos isto, vamos a cargarnos todo tal. Entón, facemos leis, facemos todo, que quede bonito, tranquilizar a xente, pero a raíz de aí, como decías ti, a raíz de vamos tamén a... Me parece moi importante xa para matar un poquinho do libro. A mí me gustou moito
no sentido porque é unha persona trans que me escribe, normalmente como Lucino, como todo, É outra persoa que fala alguén que fala deso, non? Eu, por exemplo, estou lendo agora que o Tina, un traballo na biblioteca de Masisteri, como profesorado, e se move moito o libro de 22 segundos, non? É unha foto. Non me lembro. Leino agora, estou lendo agora a raíz deste. E sí que notas unha diferencia, non? Claro, de como se trata, está moi bien. Porque vai junto xa o está contando a realidade que temos xa agora, e además está baseado no rapaz da portada, que de cerca de Vigo, e claro, que agora xa temos unhas vivencias máis amables. Claro, efectivamente, non? E bueno, que eso, que me parece moi importante o que haxa xente trans, que o trans, o gay, o visual, o que queira, que se xa era en conta disso. Sí. Por eso tamén nas pelis é moi importante que os protagonistas sexan realmente, para mí, pues, Os guionistas que me dirixen a película, o que tipo de foron facilidad persoas pode ser trans. moi boa actor ou actriz, pero no fondo te queda ese Sí, pouso aí de... É que eso, cando a veces en Arelas teñen acercado xente do cine para documentarse e demais, e de novo, como pasa co periodismo, sempre van hacia as vidas esa parte negativa, parece que é o que máis interesa. Seguramente porque pensa que é o que máis se vai a consumir, que dicir, como mellor unha vida trans en positivo non interesa ao público, non o sei. E con mellor é iso tamén, que o mellor non consumirían esa... Pero bueno, temos, como se chama esta película vasca? 20.000 especies de abejas, que temos aí esa, a mí me parece unha película moi bonita, e que o tratan máis en positivo, por exemplo. Por certo, a nena, esta agora vai a empezar, o sea, van a presentar outra película, a ver se estrenar outra película na que sale a nena. Bueno, pouco a pouco, vamos a ir dando pasos en positivo, creo que sí. Eu creo que xa se está empezando a facer cousas, pero bueno, o positivo é o día a día, non tanto o cine, eso tamén, é o que os comentarios e as actitudes que tiñamos no día a día. Isto é importante, que as persoas trans non perciban tanta violencia polas rúas, o cine tamén, non? Pero aquí o importante é o día a día. Eu creo que sí que se avanza e que... Sí. Pero avanzamos a mellor as personas, pero quero dicir, eu creo que logo hai uns poderes que están facendo o seu traballo, que consiguen moitas cousas, que manexan moitos fíos, e por eso hai ese odio en moitos sitios, e por eso pues, en Estados Unidos se están perdendo o dereito ao aborto e todas estas cosas. O sea, eu creo que aí son pues, uns cuantos intereses con moita pasta, e que tanto o feminismo, a diversidade, todo isto non les conviene, porque lles tambalea o chiringuito deles, bueno, pero eu creo que sí que vamos para adiante, penso, non sei. A min o de Trump me dá moito medo. Claro, que a mí tamén, sí. Eu teño claro que van a empezar a facer leyes anti-trans. Seguro. Que mire, veremos se non fan efecto contagio que fan, Yo non por iso, non? Están empezando ali, pero só en Reino Unido xa hai leyes anti-trans, é dicir, xa se está movendo isto moi loca, Veremos aquí que pasa. Chicos, siento ser muy pesada, pero que luego siempre nos votan. Claro, por eso. Salimos a tomar algo. Sí, Perdónate.